Mira, souben que eras idiota a primeira vez que te vin, pero nunca pensei que foses peor coas mulleres que roubando coches, toupa. Non sei que dicirche. É Tao. Que? Que non é toupa, é Tao. Chámome Tao. Ai, sí, pois non soubeches actuar con esa moza. Tampouco é que eu dea nada por unha toupa como a ti. Non sabe o que está dicindo. Enganaste, bolo de arroz, sei exactamente o que digo. Non serei un tipo moi agradable, pero conseguín que casase comigo a mellor muller deste mundo. E custoume traballo, foi o mellor que me pasou na vida, sen dúbida. E ti deixas que Clink Clan, Din Don e Charlie Chan saian de aquí coa moza guapiña. E por riba gustache, non entendo por qué. A quen? A Yoga. A rapaza do Jersey Malva pasou o tempo mirando para ti, estúpido. Ai, a que zapatos máis bonitos tes. Refírese a Iua. Sí, a Yoga, esa boa rapaza, moi simpática. Falei con ela. Sí, pero ti deixas que marche con eses tres payasos. E sabes por qué? Porque és maricón perdido. En fin. Vou xa. Ata logo, maricón.